O mesmo que nos últimos 22 anos, iso é o que cree o Partido Popular de Poio que fixo o goberno local durante a primeira metade da presente legislatura. Ángel Moldes, voceiro dos populares de Poio, asegurou esta mañá nun almorzo informativo que repasando un programa do ano 2007 do BNG que goberna no Concello desde hai 22 anos, atopamos as mesmas promesas incumpridas que existen hoxe en día. E falamos sempre do mismo, ver as rúas da P308, ver as rúas de Campelo, ampliación do cemiterio, depuradora, Palacete Besada, que estuvo en actualidade estes últimos días. Logo eu creo que, ao final, estamos falando un pouco do mismo. Está moito de moda isto do populismo e da posverdad. Eu creo que isto xa non é da hora, isto xa se inventou aquí en Poio por Luciano Sobral fai 22 anos. Moldes quixo destacar algúns dos aspectos do Concello que para os populares son máis urxentes e, segundo afirma, o goberno do nacionalista Luciano Sobral ten abandonados, por exemplo, a depuradora. Tanto a nivel económico, a hora de vender, supón un problema porque non se pode vender en fresco e, sobre todo, tamén perxudica moito que é a marca. Logo, nos entendemos que o problema fundamental é o da depuradora. Cal é a resposta en este caso do equipo de goberno? Na última reunión podíamos ver como ni tan siquiera apareceron nesa reunión. O voceiro popular lembrou que a Xunta comprometeuse a pagar a depuradora, pero é o Concello o que debe buscar unha ubicación para así evitar os peches de marisqueo que se están a padecer. Con respecto ao Pexón, asegura que o haber por primeira vez unha dedicación exclusiva en urbanismo, creen que non debería ter desculpa o feito de non aprobalo este ano. E as outras dúas promesas incumpridas, as beirarrúas de Campelo e a PO 308. Despois, hai outro problema considerable que son as beirarrúas de Campelo, que antes a disculpa era que estaba o Partido Popular na Diputación, agora están eles, e o problema sigue sendo o mismo. E a disculpa por parte da Diputación é a mesma que había antes, é que non se poñen os terreos a disposición da Diputación. Se o Concello negociara esos terreos, que se ao final quedaban dous que non querían ceder e houbera que expropiar, xa todo o mundo aprobamos no seu día que o tiña que expropiar a Xunta. Pero sería moito máis áxil o feito de que negociara o Concello todo ese tipo de expropiacións, de retranqueos, sería moito máis áxil. A xestión do Pazo de Besada, a transparencia ou as axudas indirectas son algúns dos temas que tamén criticaron desde as filas populares durante esta valoración da primeira metade da legislatura do goberno local e aseguraron que o PP poiense seguirá a traballar polos veciños do municipio.